Meis ten unha longa lista de demandas para a mellora da súa sanidade. Esta mañá, a alcaldesa da localidade mantivo un encontro co xerente da área sanitaria de Pontevedra e Salnés para tentar recuperar o antes posible algúns dos servizos que foron suprimidos nos últimos tempos. O primeiro, a volta do pediatra á localidade. Ante a falta de facultativos que cubran esa praza, a rexedora propón agora que os nenos meisinos vayan ao ambulatorio de Cambados e non o de Baltar. Quedou que iba a pensar a proposta de que, xa que se non, durante un tempo non o vamos a ter aquí un mes, que era máis cómodo estar en Cambados, que polo menos sí que hai un servicio de línea, non frecuente, pero polo menos sí que o hai, e que iba a pensar esta petición que lle fixemos. Marta Giraldez tamén demandou a recuperación do servizo de Matroa. Non temos espacio físico para o servizo de matrona, nos dixeron que era provisional e que cando se recompuxera a situación que volvería á súa ubicación. Porque o espazo é insuficiente logo de derivar os usuarios do consultorio de Paradela a Rochela. A rexedora demanda a reapertura inmediata das instalacións pechadas dende o inicio da pandemia. Para iso comprométese a que sexa o Concello o que asuma a mellora das instalacións de Paradela para adaptalas á nova realidade. E volvín a insistir que o Concello faría esas obras de reforma no consultorio de Paradela para facer 2 salas de espera e facer do bicircuito, e nos dixo que lle deramos un par de semanas para pensar esta proposta. O Concello de Meis tiña prevista para mañá unha xuntanza con colectivos sociais, culturais, veciñais e partidos políticos para abordar a situación da sanidade no municipio. Un encontro que foi cancelado logo de coñecerse as novas restriccións sanitarias. Vamos a suspender a reunión, pero que si acordamos é que lle vamos a mandar unha proposta de un escrito no que se van a poñer de manifesto os servicios que fomos perdendo durante estes últimos meses ou este último ano e pico, e o que reivindicamos que se repoñan. Non vai a levar ninguna crítica política, senón simplemente o que perdemos e o que reivindicamos, non? Para que a idea que todos asinemos, e bueno, en este momento xa falamos con todos os partidos políticos con representación en este Concello, nos comentaron que estaban de acordo. A idea é que ese documento sexa logo remitido á Xunta.